Bueno, se me marchó Antonio a dar las gracias. Vamos a, como nos gusta la puntualidade, esas son as 8:30, pero vamos a empezar. Creo que xa estou un pouco chosco, con tan pouca luz, non sei se vou a ler ben, porque hoxe non leo. Bueno, boas tardes, un ano máis, aquí estamos, presentando o número 31 da revista Cultura Local. Os que estivestes nesta mesma sala o ano pasado, escoitastes desta mesma persona que vos fala que esta revista tiña data de caducidade. É certo, pois era unha idea que levaba varios anos a revolver a mente dos que levamos a responsabilidade desta publicación, aínda que non tiñamos moi claro o momento de levala definitivamente a cabo. Foi despois de rematada a distribución do anterior número 30, cando nunha pequena reunión de verán na illa de Ons, onde hai 28 anos formábamos a Asociación Pineiróns, titora desta revista, que lo tomamos en serio, e despois de varias reunións dos responsables da revista coa xunta directiva da asociación e ben estudiada a situación e as posibilidades económicas nun futuro inmediato e, lóxicamente, informar aos socios, decidiuse darlle 2 anos a esta revista, é dicir, sacaríamos adiante este número que hoxe presentamos, o número 31, e o próximo ano, 2027, o número 32, e con el acabaríamos a nosa empresa o Andaina Cultural. Quizáis tamén, segundo a economía da asociación, poderemos sacar unha pequena monografía no ano 2028, porque é o ano que cumplimos 30 anos como agrupación, pero dedicada exclusivamente a contar a nosa andaina ao longo destes 30 anos, os objetivos dos que partimos, as actividades que realizamos, os logros conseguidos, os que non pudimos conseguir, etc. Non imos nesta presentación a explicar detalles do porqué desta decisión tomada. Deixarémolo para o ano polo feito de non repetirnos e ter as ideas moito máis claras. Neste intre, só darvos a coñecer a nosa decisión e que saibades que Aunios, coidamos, cumpriu os seus obxectivos e dará por rematada a súa singladura ao próximo ano. Por lo menos os obxectivos mínimos que teñamos si foron conseguidos. Recordar, como xa temos explicado ao longo destes máis de 20 anos presentando a revista nesta Vila Meca, que o noso primeiro obxectivo era dar a coñecer as características sociohistórico-etnográfico-naturais de Ons, para que persoas cualificadas e de un xeito técnico e científico as estudiaran e as deran a coñecer, para que non se perderan e se protexeran. Pero no camiño, ou case dentro do principio, atopamos que a bisbada dos Salnés, que comparte moita historia con esta illa, e dentro dela o Grove, tiña tamén un mundo de peculiaridades que ensinarnos e que tamén estaban sen investigar, ou por lo menos sin darlas a coñecer. Polo que, dentro das nosas posibilidades, fomos conseguindo que a revista, case na súa totalidade, estivera dirixida cara a estes 2 obxectivos geográficos, Ons e o Grove Salnés. Ben, xa por último dicir que neste número íamos a dar un pouco máis de protagonismo e a de Ons, con fin de rematar unha serie de singularidades que non queríamos que quedaran sen tocar. Tampouco deixadas para a última para non engrandarlas. Aínda que ao final podemos dicir que as colaboracións están, como ata agora, a un 50% Ons, Salnés o Grove. E nada máis, só agradecer a todos aqueles articulistas que ao longo destes 28 anos estiveron a noso lado, dando a coñecer a historia destas zonas e de Galicia en xeral. As casas comerciais que nos apoiaron económicamente e que sin a súa axuda sería casi imposible sacar adiante esta publicación. E os organismos oficiales, destacando sobre todo o Concello do Grove, que tamén nestes anos apoiaron con súas axudas a prol da cultura estas angueiras culturais. E non quero rematar sen explicar que, por diferentes razóns, as direccións web que tiña a revista, coordinadas polo cronista de Boi e colaborador de Aunios, Arturo Sánchez Cidrás, aquí presente, sufriron un cambio
por motivos técnicos que non sei explicaros. Co que aviso porque alguén intenta entrar na revista nas direcciones anteriores, se van a topar de que non hai forma de entrar. Entón, na página del sumario, na parte baixa á esquerda, pois están as novas direccións web, con os cual podréis entrar na página de blog de Arturo, tamén en las anteriores audios e un mini xornal que desde a pandemia saco sobre a Illa de Ons coñecido como Os Tocos. E ya por mi parte nada máis, deixo aquí a taboada que nos dirá algo del pouco conocido Francisco Meis. Francisco Meis non é pouco, é un gran conocido xa aquí, xa tamén é colaborador desta revista. Nateu en Alemanha, pero vienche para aquí moi xove, non? Pois, acerto alemán non ten. O que si ten é unha sólida formación académica, é licenciado en Ciencias do Mar, en Biología, técnico superior de Producción Acuícola e varios mestrados en Medio Ambiente. A súa labor investigadora materializouse cunha docena de conferencias sobre a historia de Ogroba e a Illa da Toxa. Creou e dirixeu mostras de fotografía histórica de recoñecido valor documental, ademais de colaborar regularmente en medios de comunicación como o Faro de Vigo e a Voz de Galicia. Bueno, pois a todo isto foi reconhecido polo Concello de Grove, que no ano 2018 concedeulle a Centola de Ouro, por certo merecida. E nada máis, xa vos deixo con el que vos fai a falar un pouco desta revista. Moi ben, moitas grazas Taboada, Tino. Boas tardes a todos e a todas. E Tino rematou falando de Arturo Sánchez Cidrás, e con Arturo vamos a dar comezo a un pouco para que coñezades de que vai que é o que se escribiu nesta revista, non? Desta edición. E para iso o fixemos dunha maneira que sexa máis, digamos, máis divulgativa, de tal maneira que agrupamos nesta conferencia a historia, os artigos de etnografía, de ciencia, as memorias que nos van a contar sobre aspectos en concreto, e outra parte relativa a homenaxes e unha última sobre literatura. E antes falaba de Arturo, porque con Arturo, precisamente, comeza esta historia e patrimonio falando da familia de Riobó, a relación que tiña Ons coa familia Riobó e cos Masón. Entón, Arturo nos comeza este relato en 1919, cando fala de Marcial Bernadal e Manuel Riobó Guimeráns, que son os que van a mercar non van a facer esa sociedade de Illa de Ons, e vanlle mercar ao marqués de Quiñones de León, o marqués de Mos e Valladares, e van a quedarse coa illa. A partir de aí empeza toda a relación, todo co Riobó e máis tarde que cos Masón. Que ocorre? Bueno, pois o Manuel Riobó, que era médico, vaille ceder inicialmente ao seu fillo Alfonso, pero el, que xa estivera en Filipinas, levaba moi mal o clima atlántico, ve que aquel lugar non é para el e o deixa Manuel ao seu fillo Didio. Didio tiña unha forma de ser, pois que os avatares do tempo veu que non era realmente aquelo no que el se iba a sentir completamente ben, non? Como demostrou a historia. O primeiro que se vai encontrar Didio Riobó vai a ser o enfrontamento cos colonos, que non van a entender moi ben e a sentirse moi a gusto con estos novos propietarios. En 1930 vai a crearse a famosa Illa de Ons, a sociedade, con Didio como socio mayoritario, vai deixar o pai, o 80%,
e como xerente único, e pasado o tempo que Didio chegou a ser tamén un político republicano vinculado ao Centro Republicano Radical de Alejandro Lerroux, en 1935 vai a sacarse un decreto, que é o que vedes aí, para crear unha colonia agrícola. Isto foi anulado un tempo despois, en 1936, e xunto coa Guerra Civil, os problemas cos colonos e demais, Didio acabou suicidándose. Isto deu pé a que a viuda chamase o amigo, que tiñan gran amizade con Gaspar Masó, e vai a ser nese momento que vai a xestionar o patrimonio. A partir dese momento, aproximadamente en 1941, é cando se fai a expropiación polo Ministerio do Exército por 1 millón de pesetas, dos cales 50.000 pesetas iban a ser para os gastos a Gaspar Masó e o resto, un 75% iba a ser para a viuda máis para outro dos familiares. Aquí o conta un pouco de forma resumida Arturo Sánchez Cidras, non? Todo o que foi a relación entre a familia Ribós Masó. A partir dese 47 a relación que máis ben era económica vai a ser xa a partir de aí entre os Masó e Ribós unha relación de amizade. Despois escribo eu personalmente aquí unha historia bastante interesante e importante que ven a aportar máis, a darlle unha volta de tuerca máis a toda a historia da desfeiteira patrimonial que temos coa Casa dos Mestre aí arriba, non? E eu creo que o seguinte que temos que encontrar aí son que o apóstolo Santiago pasou por aí e parte dos osos están enterrados aí para demostrar que realmente non é que sea importante, é unha casa cunha historia impresionante. E o que descubremos aquí foi que foi construída, foi deseñada por Genaro de la Fuente Domínguez, un dos arquitectos máis famosos de Galicia, pai do Sánchez Vigués, a persoa que deseñou o balneario de Mondariz, por exemplo, para que vos dades conta, que fixo o Palacio de Lourizán, Montero Ríos, e moitas das obras importantes, como a Casa Bárcena en Vigo e outras tantas, non? Bueno, pois o que descubrimos aquí é a relación deste arquitecto no Grove, unha casa de autor no Grove, aquí, construída en 1895, e que ademais o que vai aportar o artigo é que non somente fixo esa casa, senón que a que se destruiu, onde estivo construída tamén a Casa dos Lores, estivo outra das casas que tamén deseñou probablemente Genaro de Escuela, que foi destruída despois nos anos 40 polos Lores. Bueno, pois todo isto e algo máis conta un pouco o artigo sobre a descoberta de Genaro da Fuente no Grove, non? Pasamos a outra parte de historia moi interesante que é a factoría romana de Canexol, que cando foi todo o tema do Prestige se descubreu que no acantilado da praia existía e existen dúas fábricas de salga e unha rampa, non? Isto actualmente está se vendo deteriorado polos factores que son os axentes erosivos, as mareas, as choivas e a vegetación, para a sorpresa de que a vegetación está facendo fixar para que non acabe destruíndose. Isto me recorda moito a Adrovello, por exemplo, non? Cando se traslada a igrexa de San Vicente para arriba, pois, claro, é un problema de erosión do mar. De feito, os romanos no seu momento puxeron ese enorme muro romano que hai ali para protexela, e que, bueno, ao final, decideuse a finais de 1700 e pico levar para arriba. Bueno, pois, aquí vedes que este artigo está feito por Patricia Vallabat, bueno, e todos unha serie de colaboradores da Universidade de Vigo, arqueólogo, o Adolfo Fernández, que é a persona que está encargada de liderar o proxecto de Adrovello, e outros máis, como o de Canto Dorxo, que se vai a facer a excavación agora prontamente tamén, e nos conta que nese proxecto Sentinela que vos poño aí, bueno, pois fixeronse fotogrametrías con dron, veuse que en moi pouco tempo, xa entre o 23 e o 24, xa se perdeu o terreno entre os 20 e os 30 centímetros, a rampa colapsou, a rampa de acceso entre as dúas factorías que vos falaba,
e nos falan desas cuestións incertas que poden acabar destruindo o que queda deste xacemento arqueolóxico. Hai outro artigo que saltóns a Illa de Ons na época romana, de Juan Castiñeiras. Isto é un relato histórico divulgativo, realmente, que nos fala, pois, Canexol, a existencia, lo enfoca desde o punto de vista de que hai un personaxe que le chama Caresarius, que é un propietario dunha serina Canexol e unha factoría de sal anexa, non? Entón, ele aquí o que nos vai a escribir é como o proceso de extracción de sal e a elaboración do garum, esta salsa de peixe feita con sardiñas enteiras, tripas de congro, maragotas, burases, abarexos, fanecas. Bueno, pues esta salsa tiña diferentes derivados. Si, por exemplo, estaba feita con aceite, era o legarum. Si lle botaban pimenta, era garum piperatum. Con diversas mezclas, como rebaixado con auga era o hidrogarum, ou a salmoira amuria, non? Pero quizáis o produto máis selecto de todo isto era o gariflós, ese de aí, que se elaboraba en Ons, con fígados de salmonetes. Isto nos lo conta Juan Castiñeiras. O que é interesantísimo tamén é que se producía a púrpura, esa tintura, que requería máis de 10.000 caracois murex por gramo. Isto é brutalmente ineficiente, porque para sacar a tintura que podría pintar unha túnica, pois tiñan que coller, que di aí, miles. Tiñan que ver, por exemplo, co feito da cochinilla, que se trouxo de América. Isto máis era aquí da zona europea, non? Eran dous procesos diferentes totalmente, non? E por último, o que fai é contextualizar a Illa de Ons dentro deste gran sistema productivo do sal do norte peninsular nos séculos 2 e 3. E aquí eu destaco tamén algo interesantísimo, que é o feito da nosa praia da Lanzada, na parte onde estaría a antigua Salinas, as máis importantes daqui do Salnés, hoxe sin protección, increíblemente a día de hoxe. Agora acaba de salir un descubrimento que eu personalmente non coñecía e creo que é moi interesante, que no catálogo do patrimonio no litoral que acaban de sacar aparece un muro no medio do istmo da Lanzada e poñen que non está identificado, que non saben uso. Bueno, pois eu creo que probablemente ese uso é da salina antiga que había. E iso podedes ver no mapa ou unha imaxe de satélite, ou podedes ver o muro que atravesa na praia da Lanzada. Bueno, pois contextualiza todo daqui, os Salnés, as Salinas, todo isto, non? E nos aporta tamén as novas tecnoloxías que nos permite detectar estes xacementos hoxe en día sen gran custo. Despois, hai outro artigo da Asociación Piñeiróns, que é reivindicación, que levan reivindicando desde o ano 2001, que é a ruta xacobea marítimo terrestre fluvial das Illas Casidiáticas. Porque, para nós, o descubrimento pois nace na Translátida. Isto é o único que está recoñecido, a Translátida. Nace aquí, na Ría da Rousa, e punto. Pero realmente o que está plantexando a asociación é, non, señores, isto ven todo por o Mediterráneo, sube por arriba, por a costa atlántica. Entón a asociación o que di, bueno, vamos a facer varias etapas máis. Vamos a facelas de tal maneira que vamos a plantexar os 6 sectores, desde a Garda hasta Cís, desde Cangas hasta Ons, Porto Novo, Sálvara, o Grove, Cortegada, Catoira, Santiago, que enlazaríamos despois coa ruta portuguesa, hasta chegar hasta arriba, non? Isto é o que plantexa a Asociación Piñeiróns. Pero, bueno, isto que les comenta, a Xunta fixo caso omiso, en realidad, durante todos estes anos.
O intentaron no 99, no 2004, no 2010, no 2021 e no 2022, pero non hai unha resposta oficial, ni sí ni non. Calada por resposta. Bueno, pois no ano 2022 houve unha flota de peregrinos que dende o sur ata as Rías Baixas subiron facendo esta ruta, enlazando xa coa ruta que plantexa a asociación, non? E, claro, isto pode ser unha sinal do posible recoñecemento que faga a Xunta para este Xacobeo 2027, pois non o sabemos. Pero o que plantexa a asociación pois ten, francamente, unha base histórica sobre a que traballar, non? Bueno, pois neste artigo tamén se fala de todo o que vai anexo con todo isto, non? Donde se poñen as compostelas, os itinerarios culturais, todo o demais. Agora, imos a ver outra parte, que é etnografía e cultura popular. En a etnografía e a cultura popular, o solpor da cultura popular na Illa de Ons, Beixas, Bruxas e Feitizos, feito por Celestino Pardellas de Blas, nesta segunda entrega, nos conta realmente algo que é urxente, efectivamente, documentar, que é a perda de todo este patrimonio inmaterial tamén, non? Que se perde. E eu fago unha similitude con Galicia. Galicia, en realidade, no conxunto de España, pois é un lugar onde todas estas historias de meigas, de bruxas, mal de ollo e todo isto, pois sempre estivo moi presente na cultura popular, moi presente. E por qué, realmente? Polo aillamento que sufrimos durante séculos, non? Eso fomentou ese tipo de actitudes, probablemente. E que é a Illa de Ons, sino un lugar totalmente aillado? Bueno, pois, aquí, Celestino, que nos vai a falar, é que precisamente esas xeracións, esas últimas xeracións, entre 65 e 80 anos, 85, son os que gardan este saber, realmente, non? E nos conta dúas anécdotas de dúas destas persoas. Marcelina, a peneira, e chamabanlle a peneira porque ela era capaz, era especialista en cuestión de amores. Era capaz de, con unha peneira e unha tixoira, facela bailar e predecir que o que iba a pasar. Nos conta esa historia e tamén nos conta a historia de como a Marcelina Peneira, unha época aí en que non chovía e lle foron a pedir que, por favor, mira, fixera a predición de a ver cando iba a chover, non? Entón ela fixo a súa predición coa peneira e a Iria de Soira e saleulle, pois, tal día vai a chover. E chegou ese día. E non choveu. Pero pasado uns días, choveu. E choveu moito. Choveu 7 ou 8 días de choiva. E iso afianzou o seu carácter como meiga, como predictora, e lle dou ese carácter total. E despois hai outra, que era Manuela Feiticeira, que ela estaba máis especializada nos temas máis de máis peliagudos, xa non era o tema do amor, pero si era relacionado coa feiticeira dos poderes malévolos, non? E ela era experta en curar o que chamaban o aire malo, mediante os 9 grans de trigo colocados pretos do ollo. E non solamente iso, aí facía innovacións de Santa Lucía durante 9 meses e demais, sino que ademais era capaz de curar os orzuelos, e para iso o que facía era masticar allo, loureiro na boca, e coa lento, ao lado do ollo, era capaz de sacar chis. Ela xa viña da súa nai, que xa recoñecía estos valores ancestrais, familiares, e recollían estas aservas no San Xoán, tiñan os amuletos, como que fala aí, do pau de Noiteboa, coas súas cinzas, o ramo seco das servas de San Xoán e demais. A serva de San Xoán, que non hai un tempo, unha rapaza tamén, que non é daqui, pero que fixo un libro, non sigue, creo que é daqui, que fixo un libro, non recordo moi ben, sobre as servas de San Xoán, un libro moi interesante, ademais, que o que recolle toda esta cultura popular
que como xa dixen antes é patrimonio inmaterial e que non se debe perder. E despois chegamos a outro dos artigos tamén moi interesante, que son das chatas do Grove e a onomástica popular cambadesa. Neste caso non la aporta Antón Mascato, e basa este artigo en dúas obras de recopilación de alcumes, a Chatas do Grove, que está asinada por Arximiro Fernández Cabanelas, Rosabel Madalena, Patricia Arias, Antón Mascato e Xaquín Cambados, recoñecer o labor de todos eles, pero sobre todo tamén de Arximiro, que durante moito tempo fixo un traballo e fun consciente, porque moitas veces oía como iba ás casas destas persoas maiores a recoller, e ese traballo é impagable. É impagable igual que o que fixo María do Carmo Enríquez cando fixo a súa fala do Grove. É impagable, porque esa cultura inmaterial se perde se non se recolle, non? Noutro dos artigos tamén nos falaremos desto, da microtoponimia. Bueno, pois nestas dúas obras, donde aparece por unha parte o Grove e por outra o noso compañeiro San Antonio Pillado Silvoso, que ele fixo un libro sobre a onomástica popular cambadesa, pois se recolle máis de 2000 alcumes e chatas en ambas localidades, non? Como dixen antes, é un patrimonio cultural inmaterial que debe ser preservado, recollido para as xeracións futuras e que se basan en diferentes categorías, desde bases de animais, antropónimos, aspectos físicos, oficios, peixes, que vos vou a contar? De tantos e tantos alcumes que temos aquí no Grove que facías algunha cousa e xa che quedaba, non? Ahora, nas novas xeracións, eso xa non se leva. As novas xeracións están pendientes desto, do que lle di TikTok, e do que lle di Instagram. Pero toda esta cultura popular se perde, como ben decía no artigo Celestino, desas personas de 85 anos que levan toda esa cultura vivida, que cando se marchen se perde. Bueno, pois, isto é urxente, a recollida desto. Por eso, estes libros, estas recopilacións, son claves para nós agora, pero sobre todo para as xeracións futuras, non? E propoñen neste artigo que as propias escolas leven ese rexistro dos alcumes dos seus propios grupos e se todos fixeran isto nas escolas do Grove, lograríamos facer unha base aínda máis grande dos alcumes que temos, non? Cal é o obxectivo? Pois que as familias tomen conciencia deste valor inmaterial que son as chatas, os alcumes. Despois hai outro artigo máis, neste caso de Rafael Quintía Pereira, antropólogo, que o coñeceredes porque fixo un libro tamén moi interesante sobre a capela da Alanzada. Aquí nos conta a relación entre as cunchas e o fala desde o punto de vista relacionado as cunchas da Toxa e da Alanzada, que inspiran esa reflexión sobre o simbolismo milenario que teñen as cunchas. E para iso vai facer un exercicio falando de como as cunchas teñen esa figura tanto no mundo grego como romano, con comparacións como que a Lugina era o emblema de Poseidón, Neptuno e Tritón, que Venus naceu da espuma do mar e sale nunha cuncha de vieira, como símbolo de vida, de fertilidade, de beleza, e nos fala tamén do sincretismo. Como esta cultura pagana vai a dar lugar despois, por exemplo, a Venus Genitrix, a Virxe María, ou a Venus Ericina, destes cultos paganos, que era protector dos navegantes, vai nos a dar lugar a Virxe do Carme. Todo isto o vai traballando Rafael Quintía, e nos fala tamén da cuncha de vieira como ese símbolo xacobeo, onde os romeiros se recollían en Fisterra como prova de chegada á terra do apóstolo. E nos conta tamén, citando o Liber Santi Jacobi, onde se relata o milagre dun cabaleiro de Apulia, o que a cuncha de Santiago curou dunha gorxa enferma. E remata o artigo documentando o uso actual de bujinas como amuletos nos postos de artesanía que ben sabedes aí ao lado da capela da igrexa, da capela da Alanzada. E agora vamos a dar paso a outro bloque, que é o bloque relacionado coa ciencia e o medio ambiente. E aquí
Hai outro artigo, neste caso, sobre a illa de Ons ante o reto dos residuos, unha alternativa posible, de Adrián Ferrer Reboiras, que... Perdón, saltime aquí algo. Sí, aquí está. E el o que nos conta, de forma resumida, é isto. Temos 117 edificacións na illa. Desos 92 son concesionarios e 12 son forestais. Ben, en realidade hai 68 persoas censadas. Sin embargo, prodúcese 98.000 kilos de residuos. E hai 68, obviamente, porque nos meses de xullo, agosto, setembro son os meses onde chega todo o mundo á illa e a cantidad de residuos que se generan é bestial. E quenes van a xerar isto maioritariamente? Pois os dous bares que hai ali, máis os campamentos, son os que generan esta cantidad de residuos. Bueno, isto faise insostible, en realidad, non? Nunha illa, o coste que ten o traslado de todo iso é brutal económicamente. Entón, o que propón son solucións. 145.000 personas. As solucións que propón son a recollida porta a porta. Este modelo xa está instaurado e máis exixido polas normativas tanto estatal como autonómica. Esa recollida porta a porta, o pago por xeración, non? Entón, el di, no, señores, todo o que é o material seco vamos a recoller porta a porta, e todo o que é bioresiduos, e isto non é axeno a Illa de Ons, é de nós tamén aquí, en todos os concellos de Galicia e de España, temos que recoller os bioresiduos, a materia orgánica. Ben, cal é a maneira máis económica mellor? Bueno, pois, é o que plantexa aquí, con moi bo fundamento, é composteiros individuais, e no caso dos campings, no caso, sobre todo, da hostelería, é, digamos, unha microplanta de compostaxe nunha lugar localizada na illa para levar ali e compostar in situ. Iso é o cerrar o ciclo, realmente. Despois temos outro artigo tamén interesante por un monte Castrobe libre de eólicos de Cosme Damián Romai Cousido, que o que nos fai é unha reflexión da cantidade de eólicos que hai en Galicia e como están esnaquizando a paisaxe e que teñan proteccións como a Rede Natura non asegura para nada a súa preservación. E para iso se centra no caso concreto do Monte Castrobe. A finais do 2025 identificáronse 1.205 especies catalogadas, entre as cales hai algunha amenazada, como neste caso a tartaraña cincenta, que, bueno, para que non o coñeza polo nome en galego é o aguilucho, o mazarico real, e a Xunta de Galiza fixo unha resolución, que poño aí no ano 2024, que comenta, donde fixo o estudo de impacto ambiental do parque eólico. Ben? Este estudo de impacto ambiental, neste caso, o artigo o desmonta sistemáticamente. E o fai da seguinte maneira. Cando fan este estudo, oye, non hai visitas nocturnas, non se coñece a fauna que hai de noite, non? O análisis é totalmente sesgado. Non se fai durante un mes, nun ano en concreto. É como cando queredes dirixir algo hacia algo moi concreto, e só medides aquilo cando sabes que non hai nadie. Oye, pois, hai moita xente ali, ali hai xente todos os días. Bueno, pois resulta que vou o lunes que ali non hai nadie. Oye, pois aquí non hai nadie. Non hai un estudio acumulativo de impacto. Se eu pego un primeiro golpe no cristal, non me rompe. E a xente dirá, no, isto está perfecto, non rompe, está ben. Pero se o pego outra vez, e outra vez, e outra vez, ao final ten un impacto acumulativo. Non hai nese estudo, por exemplo, ese tipo de contrastes, non? E o autor sinala, concluindo, que unha das figuras de protección ideal para isto sería a creación do espazo natural de interese local, o que chaman os ENILES.
Particularmente, a idea é boa, o que pasa que os señiles son unhas propostas dos concellos, e aquí estamos falando entre varios concellos, Meis, Barro, Pontevedra e Pollo, e xa sabedes que moitas veces nós mesmos non nos chegamos a arranxar, imaginádamos con 4 concellos para incluir ese espazo de protección. Pois é unha posible solución, pero que levaría tamén moito diálogo entre as propias administracións locais. Despois hai outro artigo sobre Jaime Bernardo Blanco, Dios, no centro de Lourizán, que fala da Illa de Ons, unha peculiar universo micolóxico. E aquí nos contextualiza o traballo sinalando que Galiza conta con alrededor de 3.500 taxóns fúnxicos registrados. E que digo, o Parque Nacional é unha auténtica maravilla. Que ocorre? Que nas épocas en que deberíamos estudar, pois, os temporais, son as épocas de peores adversidades, outono, inverno, primavera, e entón fai que isto non estea tan estudiado como se desearía, non? E destaca, fixadevos, algo moi interesante, que son estas 3 especies, Bonomices afrosinopicus, que é rara a nivel mundial, está aí na Illa de Ons, solamente se ve en África, en Cerdeña, en Cortegada, e na propia illa. O Entoloma nesophyllum, que chaman o amigo das illas, é coñecido únicamente na Illa de Ons. Isto me ven á cabeza a Cistisus insularis, a xesta, que é un endemismo propio da illa. O Myriostoma coliforme, que nos conta que nas 33 especies fúnxicas amenazadas de Europa, está aí, atopadas tanto en Ons como en Sálvora. Bueno, despois, tamén especies comestibles, como os níscalos e demais, non? E remata o artigo dicíndonos que podríamos utilizar esta riqueza como un foco de atracción turística sempre cando teñamos en conta un respeto, lóxicamente, polo lugar, unha visión respetuosa e contemplativa do medio. A Pedra Vixía de Ons, espantallo e calendario astronómico, Fernando Alonso Romero e Antón Bouza Sierra. Bueno, a mí este artigo pareceume espectacular tamén. Me encantou, non? Porque ademais eu non coñecía esta pedra, non tiña nin a máis remota idea. E di que o artigo arrinca coa visita dos autores, de Fernando Alonso Romero e Antón Bouza Sierra, a Illa de Ons, en agosto de 1973. E ali fotografaron a Pedra Vixía no lugar das Xabreiras, preto de Canibeliñas. E que é isto? Que é esta pedra? Pois é un monolito que de 2 metros aproximadamente, 2 metros de altura, que está labrado, que o labrou alguén, que non se sabe quen, labrou e fixo unhas escaleiras. E para que se utilizaba isto? Pois se utilizaba como facían os nenos do antigo Exipto. Subían polas escaleiras e espantaban os corvos das colleitas. E gritábanlos, e apedreábanos para espantalos de ali, non? Hai un testemunho de Stefan Morling, tan vinculado á historia de Bueu e ás embarcacións tradicionais, que conta que os insulares coñecían a hora simplemente botando unha ollada á altura do sol, e que nos anos 70 os reloxos ali non existían. Creo que era os anos 70 aproximadamente, o que dicía e suxire el que esta pedra da Vixía puido ser empregada como marcador do paso do tempo. Un estudo tropoastronómico realizado xa con un software xeográfico e astronómico o que nos revela é que esta pedra de Vixía e a Igrexa Veña de Ons están situados de tal forma que a pedra marca con bastante exactitude o caso do sol durante o solsticio de verano. E visto, lóxicamente, desde a Igrexa. E desde o castro de Ons podería marcar o caso do lunasticio maior sur. Entón, que conclusión sacan os estudosos desto? Pois algo tamén moi interesante, que é que a coincidencia deste solsticio e o lunasticio indica un calendario prehistórico no solar. Esta é unha hipótese que está aí en riba da mesa, tamén, de estudo. E xa nos metemos no seguinte bloque, que é as memorias e testemunhos persoais. E aquí, nesta parte, hai un artigo
que a mí me gustaría moito que cando o lerades tamén reflexionarades moito, porque me parece tan humano e tan noso que conta a historia de tantas persoas maiores hoxe en día, donde a soidade e como viven marcan tamén a sociedade na que vivimos, non? E ela, neste caso Sonia Prieto, o fai o seu tío avó, unha persona humilde, sinxela, unha persona totalmente independente, que a vida a fixo levar, bueno, pois a veces coa desconfianza, que escapaba da casa precisamente porque o que non quería era ese temor que lle tiña o pai, que solamente co alcume que tiña xa vos podedes imaginar o seu carácter. Chamabanlle o teniente, e saía da casa porque se sentía máis protegido fora que dentro. E ela conta del que é unha persona solitaria, que é unha persona independente, que lee o xornal, que coñece datas, santos, prezos, que é moi panseiro, e gusta moito pan tamén, que traballou en períodos curtos na Telefónica como axudante na panadería, no camping de Paxariñas e no Hotel Montalvo a cambio de comida ou alguna miseria en pesetas, non? E toda esta vida deste señor pois marcou unha leucemia, unha hospitalización que o trasladou á residencia de Pontevedra e que eu supoño que a día de hoxe pois seguirá aínda vivo, Dios queira que xa non faleceu. Bueno, pois con máis razón, eu creo que é un artigo tamén para reflexionar, porque o que nos está trasladando nel é ese escoitar, ese valorar, ese compartir coas persoas maiores, que moitas veces o día a día das persoas que traballamos e que estamos continuamente na vorágine do día a día, do traballo, das nosas historias nos fan non escoitar, non reflexionar, non apausar, estar un momento con estas persoas escoitándos, que para eles tamén é unha maneira de facer chegar toda unha vida, non? Eu xa vos digo, un artigo moi con moito sentimento, a verdad. Un barco de pesca de arrastre nos cantís diante de Ons, por Xulio Pardellas de Blas. Aquí Xulio nos conta como el se embarca en 1970, con 21 anos, ten un certificado de competencia marítima no ICM de Vigo, vai ali a un bar en Marín, lle din que precisan unhas persoas tamén para embarcase xa de mariñeiro, vai para a cociña, e fan unha comparación como cando os mestres empezan a traballar por primeira vez e lles toca o grove como destino. Joder. É que a partir de aí están preparados para todo. Da igual a onde os mandedes. Están preparados para todo. Bueno, pois a Xulio pasou ya algo parecido, porque así que embarca, o primeiro que tuvo foi unha nortada furibunda que aquilo puxo o barco patas para arriba, non? E ao final tuvo que sair dali da cociña, e bueno, nos fai toda unha reflexión de como se coidaba, bueno, pois o máis importante que eran as cigalas, lóxicamente porque era o objetivo económico máis valioso, pero nos fai unha reflexión desde a súa idade, e nos fai unha reflexión daqueles momentos en que non estaba na cociña, pero estaba de garda nesa noite no barco, e recorda ademais co patrón vendo nesa noite os destellos dos distintos faros, Silleiro, Paxón, en Cíes, en Ons, en Álvora, en Sálvora, e xa o 10 de agosto pois desembarca no Peirao de Marín por vontade propia, e ali leva para casa un quiñón con 2 pescadas medianas, 3 xardos grandes e un peixe pequeno, e toda unha vivencia que lle marcaría lóxicamente ao longo tamén da súa vida, por iso o traslada aquí para todos nós. Ons, un faro de cultura, por Lino Pazos Pérez, gran especialista, que comezou a fotografar os faros en 1985, para un traballo que publicaría posteriormente na editorial Galaxia, no ano 2003, Faros de Galicia.
Ben, pois aquí el nos vai a describir neste artigo a chegada da automatización como un momento de abandono, non? Os fareiros tiveron que deixar o seu traballo a pé do mar e ir a vivir para os pisos. El fai unha proposta tamén moi interesante, que precisamente que o Faro de Ons, en concreto, se dedica a un centro cultural dedicado aos faros, fareiros, naufraxios, e que conte cunha importante biblioteca para o Parque Nacional, sobre o Parque Nacional e sobre a Illa de Ons en particular. E el tamén a esta biblioteca lle cede todas as primeiras edicións de todos esos traballos que ao longo da súa vida fixo sobre naufraxios nas Rías Baixas, naufraxios na costa noroeste, naufraxios da Armada e tantos outros libros relacionados con esta temática. E, bueno, remata cunha entrañable lembranza para Ramiro, que foi un auxiliar do Faro de Ons, e para Aurita, que é a súa dona. En Fareiros de Ons, do meu tempo na illa, Julio Santos Pena, que era mestre, conta, neste relato, como el, cando chega ali á illa, o primeiro que se vai encontrar é a sorpresa de que moitas das persoas que o viron o que van a mostrar é un rexeitamento hacia a súa figura. Adaptarse naquel clima lle costou, pero eu creo que tamén lle costou a eles, non? Aceptar, pois, cando chega a unha nova comunidade, esa desconfianza, e grazas ao cura daqueles tempos, foi, digamos, a persoa que mediou para que os mobles e todo o que traía no peirao, pois a xente que en principio non quería participar, pois o cura mediou para que acabaran trasladando e demais. E aí destaca a figura de un fareiro, precisamente de José Soto, que entra nesta historia como o fareiro titular, que era moi respetado pola veciñanza, e non solamente facía de fareiro, sino que ao final tamén era unha persoa que tiña pois esas dotes para participar en altercados, chegar a acordos, que era moi respetado por esa veciñanza, e que sempre iba a xunta a él a preguntarle, oye, como vai eso? Como te estás adaptando na illa, non? E él lle agradece fondamente todo aquel tempo por aquelas palabras e aquela atención. E tamén remata falando de José Alcalá, que era un veterano catalán de considerada idade, tamén moi estricto e moi rígido no seu cometido, que era moi apaixoado polos servizos de mar. E chegamos a este outro, de Álvaro Díaz Vidal, que é unha narración que xa ven de atrás, ou a lenda, o capítulo 5, donde nos fala do primeiro tesouro. Bueno, isto está ambientado nun campamento hippie na Illa de Ons, en 1985, donde o protagonista, conhecido polo Baro Camagüey, bueno, pues desperta a media mañá, abre a súa cremalleira da tenda e ve ali máis tendas, entre 15 e 20 tendas, formando ese semicírculo de pedras. E el chama, titula o primeiro tesouro porque deciden ir a buscar a fonte de auga potable que está ali nun sendeiro que baixas hacia un acantilado que está a 20 metros de altura, baixando alto mar, e ali, bueno, pois el vai contando un pouco como se desenvolve esa estea, e para el unha das esteas memorables ali abaixo, plácidamente, é ver como as mulleres se bañan núas mentras el, bueno, pois está contemplando e o sacan daquela contemplación os berros dos compañeiros e acaban regresando ao campamento xa coas garrafas cheas de agua. E chegamos ao a quinta parte, que é creación literaria, e aquí temos un poemario do noso compañeiro, de José Taboada García, que nos conta en Galaicos Romances. En realidad son 4 poemas de ton popular, de ritmo breve, e este de Galaicos Romances é unha vocación sensorial da paisaxe e da tradición galega mediante imaxes encadeadas, adegas, lume da lareira, mazás, vaguas, mentideiras, mares bravíos, néboas cegantes e saraivas mataronas, ata rematar na celebración da naturaleza co sol como tesouro.
Despois hai outro poema, que é iso de Fanáticos, que é máis ben unha crítica social de 3 estrofas, donde retrata os malos pagadores, os peores perdedores e os grandes gamadores. Hai outros poemas que se chama Artes, que é unha homenaxe coral a todas as formas artísticas, pois os poetas, os pintores, os músicos, os escultores, os paxaros e os peregrinos. E o último, que é o máis longo de todos, que é o de San Xoán, son 7 estrofas para o solsticio de verán, donde, bueno, pois el nunha remata neste poema cunha evocación das fermosas mozas da festa coas flores de namorar. E di así: fermosas mozas de cabelos ao vento, vestidas de cores, sorriso dos beizos, pensamento na mente. Todos estes poemas mostran un estilo directo, con un ritmo breve e imaxes croquetas da vida galega. E chegamos ao viño tinto, hai no que beber no cacho dunha centola. Bueno, isto, moitos dos que estades aquí, seguro que fixeches. Está feito por José Manuel do Pazo Entenza, que é colaborador externo do Instituto da Lingua Galega, e o artigo nace nunha conversa que o autor tivo o 31 de decembro de 2010 co señor Francisco, que é veciño de Ons, e que coñecía a microtoponima da illa con todo o detalle. E volvemos ao que falamos antes deste patrimonio material, a importancia de conservalo, a importancia de que estas persoas se lles presta atención, se recolla esa sabiduría, porque unha vez que se marchan, isto se perde con eles. E el, facendo esta primeira contextualización, que é o que el lle dá pé para despois seguir investigando o tema da toponimia, fala no artigo sobre o topónimo Centulo Nigrán e o Cintulo fronte ao faro de Fisterra. E el baraxa 3 hipótesis de orixe. Bueno, a do crustáceo centolo, a máscara, neste caso, a vinculación coa figura mitolóxica do Cintulo como máscara do demo nas procesións do Corpus, que xa a recolle o padre Sarmiento, e a posible derivación popular do latín centauro. E hai un dato que eu, particularmente, tampouco sabía, que a centola aparece na escrita en 1877, mentre que a de centolo aparece a partir do ano 1955. Anteriormente non, ou por menos de todos os datos que el consulta. E despois, no artigo xa se despide o señor Francisco dicindo esa palabra, a famosa frase que encabeza o artigo, que é: pensando que o viño tinto hai no que beber no cacho dunha centola. E chegamos ao Peixe Santo. E aquí, no Peixe Santo, Xosé Fuentes nos conta sobre lendas e xeografía do Grove. Para eso nos sitúa na Lanzada, nos conta a historia do tómbolo da Lanzada, e a partir de aí nos vai a relatar toda unha serie de lendas, como son, pois, ondas, a lenda do Meco, e hai unha que eu particularmente tampouco coñecía, que é o Peixe do Santo, que eu, Fernando, non tiña nin idea, non? E cúmplese, dice. Mira, pois os veciños percorren a praia en busca de peixe que o Santo lle ofrece nesa festividade, nesa época, non? Na víspera, uns días antes da víspera, o día antes, fíxate. Pois eu non tiña nin idea, e que interesante, porque ademais o autor o que está dicindo aquí, lamentándose desa perda de paisaxe, desa perda dese patrimonio inmaterial tamén, pero sobre todo a paisaxe vinculado a todas estas tradicións, non? E reivindica, en algures temos que guardar as lendas, pois cando morre unha lenda morre algo de nós, e efectivamente é así. E chegamos á última parte. E a última parte precisamente fala dos homenaxes. Hai 2 artigos que homenaxean a 2 persoas, ademais presentes aquí hoxe con nós. Unha delas é o noso acreditado biólogo, seducido pola pintura, é un artigo feito por Anxo López de Vergara e Tino Pardellas, sobre Jacobo Fernández Casal, que nos relata un pouco a vida profesional e de ocio de Jacobo,
42 anos en Insuíña, pioneira do cultivo industrial do rodaballo en España, en 1983. 6 anos máis tarde nacería cultivando mar, Foro Acui posteriormente. Foi director da planta, responsable de saúde dos peixes, asesor internacional en outras plantas, destacando neste caso en Chile, los muelles, director de investigación do Pescanova Biología Center antes da súa xubilación. Justamente foi o que preparou o desembarco de todo o que temos hoxe do Biomarine Center, un dos centros máis importantes en España, non en Galicia, en España, na súa categoría. E como lógico, despois de tanto tempo, foi premio do ano, premio biólogo do ano 2024, nomeado polo Colexio Oficial de Biólogos de Galicia. E no 2025, o ano pasado, foi premio a excelencia e compromiso profesional da Unión Profesional de Galicia. Jacobo, como unha persona moi inquieta, non deixou aí, aparcou esa parte profesional da vida, pero sigueu rebuscando nas súas inquedanzas e agora dedícase á pintura. Está formándose, ademais, polo pintor cubano Gerardo Valle, que habitualmente, tanto él como a súa dona van todos os anos a Cuba, e ali me consta que pinta, e pinta ben, e pinta moito, e inspírase sobre todo en Galicia e no Caribe. A Mira Colmeiro, do Gris, a Díaz Pardo, os nosos grandes. E remato con este último artigo que fai Francisco Carlos Lourido, que titula Illa de Ons, Gallolou de por vida, Celestino Pardellas. E nos conta el que precisamente nunha viaxe que fai o seu irmán, se non recordo mal, no ano 75, desplazanse a OMS para coordinar un equipo de traballo na Universidade de Santiago para un estudio socioeconómico biolóxicos para o IRIDA. Levou a Celestino, ali vai a coñecer, naquela época vai a coñecer a unha tamén grande nosa cultura galega, como é Ana Liste, que xa levaba un tempo investigando ali na illa, que foi a que realmente os introduciu na comunidade. Tanto lle gustou a Celestino aquelo que, bueno, xa se quedou hasta ali, hasta outubro, conseguindo vivir daquelo do que pescaba naquele momento, e un grupo de amigos, en xullo de 1998, decide fundar a Asociación Cultural Piñeiróns, que, bueno, para que non sabedes, que supoño, María, xo saberedes, é a fusión da peneira, da liotis tuberculata, con ous, non? Nace de Pineiróns, da peneira e ous. Se hai algo que destacar de Celestino é precisamente por ser a alma mater, sen dúda, da revista Aunios. Un home para todo, un home que se adicou con todos os folgos a organización, a maquetación, a financiación, a catación de articulistas, sempre aí a pé de cañón con tantos dos que estades hoxe aquí, sempre pendente, sempre facendo que esta revista, xunto cos demás compañeiros, pero si cabe, el como figura destacada, fixo que durante estes 30 anos a revista saíra á rúa, non? E tras a xubilación retomou ese proxecto digital que era o Topus, con máis de 100 saídas, e por xustiza, o 11 de agosto de 2022, a vicinanza da Illa de Ons e o Concello de Bueu recoñeceron este traballo. Este é o último artigo e a min gustaríame encarecidamente que o aplauso final o dedicases precisamente á persoa, a él, a todos os que dunha maneira ou outra, pero especialmente a él, por toda esta labor ao longo de tantos anos que é impagable para todas as xeracións vindeiras o que esta revista ten de estudos e de fonda cultura galega. Moitas grazas. O aplauso, o Pablo Celestino,
realidad foi unha labor levado entre todos. O que pasa é que últimamente, por diferentes circunstancias, pois tuve que coller as rendas, pero en realidade é unha labor de todo o equipo, non é só. Bueno, pois moitas gracias por vir e agora pois pasamos ao reparto de revistas, se os parece ben. Só unha cosa.